A tradición mariñeira de Boiro e a súa fonda vinculación coa actividade pesqueira foron os principais motivos para que o Concello decidira dedicar unha praza aos navegantes. O lugar elixido é o cruce da Avenida da Constitución coa de Barraña, onde antes estaban os semáforos e no que se proxeta a construción dunha rotonda na que se instalará a áncora dun petroleiro cedida ao Concello pola familia Fajardo López. Na confluencia da Avenida da Constitución ca Avenida de Barraña, onde se ubicará un elemento que como pouco se evoca os barcos e o mar, que é unha áncora de gran porte que de algún xeito ten tamén un significado que ven a representar a firmeza e a solidez destes navegantes boirenses no seu compromiso co desenvolvemento do seu pobo. E queremos significar, por último, o feito de que esta áncora procedente dun buque petroleiro, foi doada pola familia Fajardo López, que deste xeito se sumou a contribuir a esta homaxe que queremos rendir, que este aí de xeito permanente como agradecemento do pobo hacia os boirenses. Este novo espazo formará parte dun proxecto integral de remodelación da zona que se está a cometer con cargo a unha subvención do POS da Deputación da Coruña. Iso entra dentro da, como dicía antes, da obra que estamos realizando ca axuda da Diputación da Coruña, co POS, é un orzamento de 132.000 euros, no cal o que se pretende levar a cabo. A finalidade é aumentar as condicións de seguridade na zona, favorecendo a mobilidade alternativa, tamén ca creación dunha primeira fase dun carril bici que conectará o centro urbán con Cabo de Cruz e tamén aproveitando para renovar todos os servicios de recollida de pluviais e tamén de iluminación. E, bueno, como contemplaba, como dicía antes, a execución desa glorieta, pois aproveitamos esta ocasión para facer unha plaza aos navegantes, non?